sobre este anuncio do Consello da Xunta de hoxe, onde se acorda iniciar o trámite para facer un plan de conservación do monumento natural das catedrais. Debemos decir que é unha nota chea de boas palabras, que en canto a regulación, a ordenación de todo ese entorno, pois parece moi positivo, pero o que precisamos é que isto se explique polo miúdo por parte da Xunta, porque a delimitación actual da praia e do seu entorno máis inmediato, o que está desde hai 9 anos declarado monumento natural, é a día de hoxe absolutamente insuficiente ao non delimitar e non recoller as posibilidades de actuación de aparcamentos, de apeadeiros de Feve, de poder peatonalizar o acceso da carretera provincial no sentido de facer outra alternativa. De aí que, si isto non se amplía o ámbito, será unha frustración colectiva que nosotros non desexamos, non? De aí a proposta do Concello desde aí moito tempo e da Diputación tamén para a declaración de parque natural dunha zona moito máis ampla. Pero en todo caso, sin desmerecer nada, por todo isto, pois quixemos convidar e convidamos e así virá a Conselleira de Medio Ambiente para este vindeiro sábado para que nos acompañe no izado da bandeira azul da Praia das Catedrais e así tamén para poder saber de primeira man, por boca dela, pois as intencións e os compromisos reais da Xunta de Galicia para lograr que isto siga a ser un motor económico, un motor do turismo para Ribadeo e para a comarca, e que os visitantes sigan a levar unha boa imaxe do areal, dos accesos, do entorno, do tratamento, etc.